Un coidado programa para todos os públicos foi o que presentaron dende o Concello de Vilagarcía para San Roque, unha das festividades máis importantes e máis esperadas para os vilagarciáns que encherá as rúas da vila de múltiples actividades. Pero do 9 ao 19 son as festas oficiais que arrancarán no pregón, no balcón de Rabella cos ingleses, co Club de Rugby dos ingleses, os que teño que darlle as gracias hoxe e 1000 veces porque sempre colaboran co Concello, ca Concellería de Cultura especialmente, na cabalgata, e xa esa cadena humana o día 16 na subida do Santo, sin os ingleses xa non sería concebible. No apartado musical, Tequila, Milladoiro ou El Cigala contribuirán a poñerlle banda sonora ás festas deste 2018. Cos concertos do Parque da Xunqueira, todos eles gratuitos. Temos o venres, día 10, a Freddy Leis, que é un artista galego que xa está despuntando moito, un artista de canción de autor que ven a renovar un pouquiño este estilo musical. O sábado teremos a El Cigala, mítico, intérprete de Lágrimas Negras con Bebo Valdés e que ven a presentar a Vilagarcía Indestructibles, o seu último álbum, nominado por certos premios Grammy Latinos o ano pasado. Tamén teremos a Milladoiro, un grupo de música tradicional galega. Os máis cativos tamén teñen o seu protagonismo nestes días festivos. O Festiclown ou Fantasio na rúa son tan só dúas actividades que contribúen a dinamizar unha celebración que non só é para os maiores, senón para toda a familia. O que ven promulgando o Festiclown nos últimos anos que é unha mestura de conciencia social e de diversión na rúa. Este ano vamos a seguir na mesma liña, vamos a aumentar o número de funcións, vamos a aumentar o número de emprazamentos e quizá a dimensión dos espectáculos sexa tamén un pouquiño maior. Unha homenaxe ao falecido Manolo Lasa, a Festa da Auga, o combate naval, a Festa da Meixa de Carril, a Noite Meiga ou outras moitas actividades que se sucederán na capital da Arousa durante este mes de agosto veñen a confirmar a importante oferta de actividades que ofrece Vilagarcía aos seus cidadáns e a todos aqueles que a visitan.